A Deputación de Ourense e o Círculo de Empresarios de Galicia mantiveron esta mañá no Pazo Provincial un encontro institucional no marco da colaboración que ambas entidades veñen desenvolvendo arredor do programa Ourense en Círculo, unha iniciativa que cumpre 10 anos de traxectoria, consolidada como ferramenta de dinamización e impulso do tecido empresarial da provincia. A reunión permitiu facer balance dunha década de percorrido dun programa que se consolidou como un foro estable de encontro entre empresas, directivos e expertos, cunha programación continuada centrada en ámbitos clave como a innovación, a transformación digital, o liderado, a xestión de talento, a sustentabilidade e a competitividade. A reunión permitiu tamén abordar posibles liñas de cooperación futura en ámbitos como a digitalización e innovación, a formación e a retención de talento, o desenvolvemento territorial e a captación de investimentos, coincidindo ambas partes na importancia de fortalecer a colaboración público-privada para xerar emprego, fixar poboación e impulsar o crecemento económico da provincia.